Vale, pois eu son David e traballo en Mozilla AI, é unha startup que creou Mozilla, porque Mozilla estaba intentando diversificar un pouco o investimento que fai en inteligencia artificial, estaba invertindo en diferentes startups e decidiu crear unha propia como único fundador, único inversor. Eu traballo nun proxecto que se chama Blueprints e... Carallo, iso non o vou a traducir. Facemos diferentes proxectos en open source, proxectos pequenos de principio a fin, nun Spring ou dous. A idea é explorar o ecosistema open source e intentar identificar pois, aí, problemas. A motivación do proxecto, pois, fixemos entrevistas a moitas empresas, grandes, pequenas, preguntando por que, pois, bueno, hai unha realidade que case todo o mundo usa un servicio como OpenAI cando ten que usar algún modelo do linguaxe dos máis recentes. Entón a pregunta é cal é o impedimento para vos para voltar proxectos open source nas vosas empresas. A primeira resposta é que, aínda que hai moitos proxectos en GitHub open source, cando chegas aí o primeiro que fan é pedirte unha clave de OpenAI, porque é moito máis sinxelo implementar todo ao redor desta API que é unha única chamada, unha única request, e non tes que preocuparte das complexidades de executar os modelos, non? Entón este é o primeiro motivo polo que a xente non está usando modelos open source. Igual se está usando proxectos open source, pero que en realidade non son tan open porque, bueno, irónicamente chaman a OpenAI, pero OpenAI non é open, vale? Non sei se sabedes. O segundo problema é que dicían que o ecosistema é unha absoluta locura. Hai millóns de librerías e frameworks, cada día un novo, todos intentando competir pois un pouco por este hype que hai, ¿no? Intentar levarse un anaco do pastel. Isto que crea é moita confusión, non hai estándares en cousas super básicas, entón para a xente é un pouco confuso, porque se buscas como facer isto con AI e saen 12 solucións diferentes, todas dicindo que son a correcta, e facendo todo un pouquiño diferente, pero facendo exactamente o mesmo, pois isto crea confusión, a xente non sabe cal escoller. E por último é que o ecosistema tamén na parte dos modelos é unha absoluta locura. De feito, este meme xa está desactualizado, non? Cando fixen esta diapositiva, o modelo máis reciente que todo o mundo estaba falando dele era DeepSeek, pois hoxe xa sería, pois, non sei, Gema de Google, Gema 3, que acaba de salir. Entón, isto tamén é outras cousas que dicían, que cada semana implementas un modelo ou integras cun modelo e a semana seguinte hai un que di olvídate do anterior, este é 100 veces mellor. Isto está pasando todas as semanas. Estos serán os problemas, non? Entón, unha das ideas foi iniciar este proxecto de Blueprints que intentar eso, crear proxectos de principio a fin que sexan open source, que usen modelos open source, que fosen entrenados con datos que son públicamente disponibles, que se poida customizar, facer un pouco un filtrado entre todos estes frameworks, intentar descubrir cales son os que valen, cales realmente teñen unha comunidade, cales están máis ben buscando inversión dos tal, escoller uns poucos, bueno, intentar que a comunidade contribuya e que sexa facilmente customizable e extendible. Un dos problemas das todas as solucións que se construyen sobre as APIs é que ti non tes control sobre moitas cousas do que o modelo está facendo. Ti envías unha petición cun texto e hai un montón de... Hai uns certos parámetros que están expostos na API, pero hai un montón de cousas que ti non controlas e que si poderías controlar se executas un modelo open source sobre o que ti tes control. E con isto modifiquei un pouco a Fostem, que era un pouco turras, vou a facer demos de algúns dos proxectos que son así menos abstractos. O primeiro, por certo, se tedes conta de GitHub e ides e lle dades unha estrela, axuda que o novo CEO que acaba de entrar me deixe seguir facendo estas cousas. Vale. Un dos primeiros que fixemos é Document2 Podcast. Ti proporcionas un PDF, documento ou o que sexa, e
creas unha conversa entre dúas voces artificiales discutindo o tema. Isto é unha feature que foi moi popular que sacou Google, un produto, ou, bueno, unha cousa chamada Notebook LLM, e tiña esta feature. E a idea foi, vale, canto de difícil é reproducir isto usando realmente todo modelos open source, vale? E o esquema así un pouco, pois subes un documento, hai un preprocesado, esta é a primeira parte que podes customizar, no? Que é interesante que ti, cando usas Notebook LLM, non tes acceso ao que está pasando con ese documento, que información, como se procesa ese documento. E aquí ti tes a flexibilidade de que queres borrar ou non, podes facer un borrado de datos personais, podes implementar o que queiras neste paso e que no outro non tes acceso. Logo, hai un modelo que converte texto a texto, o sea, recibe a páxina ou o documento así en bruto e ten a instrucción de convertilo nunha conversa entre dous ou máis speakers. Así, ti podes, outra cousa que non podes tunear, digamos, cando ti non tes acceso a este modelo, é que ti podes tunear o tono no que queres, cantos speakers, como se chaman, quen é o que guía e quen é... Bueno, podes modificar todas esas cousas e finalmente cada un dos segmentos de cada speaker ya asignas un perfil e usas un modelo de texto a voz para crear ese podcast. E agora voulle dar a demo a ver que pasa. Funciona. Claro, aquí non teño... Déixame buscar, por exemplo... Como se chama? What's new in Python? Por exemplo, podemos coller esta página web, ¿no? Que son as notas da release de Python. Chantarlo aquí. Aquí podemos ver o primeiro texto o que estou explicando. Cando ti usas unha API, normalmente subes os documentos e te dá igual, pero case todos os formatos, HTML, PDF e tal, conteñen un montón de caracteres que son completamente inútiles para xerar contenido do podcast, e isto ocupa tokens dos modelos. Nun modelo que ti envías a OpenAI, pois te dá igual, porque ten un contexto, o sea, é capaz de consumir un montón de tokens. Cando usas modelos máis pequenos, como estes, que ti podes executar en local, pois é moi importante eliminar todos os tokens que non te sirven para nada. E aquí é onde digo que ti podes customizar para limpiar as cousas. Aquí vemos un anaco que son, non sei, 460.000 caracteres, no? que lle meteríamos o modelo, pero a metade pois todo é HTML, que non te sirve para nada, e despois de limpiar pois é un cuarto. No? Canto menos tokens uses, máis capacidade ten un modelo para realizar a tarefa. Normalmente estes modelos, se ti chegas ata o seu límite de contexto, comezan a funcionar peor. Logo, modelos, estamos usando un modelo de Qwen, que non é isto está mal, pero é un modelo de Qwen, unha empresa de Alibaba ou algo así, unha empresa china que publicou unha serie de modelos, os máis pequenos publicou unos open source e ti podes reproducir o entrenamento e todo, se tes 1 millón de euros, e publicou os pesos xa entrenados, non? E logo hai outro modelo que se chama Kokoro, que é completamente entrenado con voces sintéticas, porque aquí no ámbito de crear voz a partir de texto hai un pouco de controversia ética. Entón a min gustoume este modelo porque, primeiro, é moi pequeno, é moi eficiente, dá resultados decentes e logo foi entrenado simplemente puramente con voces sintéticas. Entonces non hai posibilidade de que pois alguén se ofenda porque a súa voz foi roubada, o que sería un pouco razonable. Logo aquí, configuración, eso, podes decidir pois como queres que se chame un speaker, un pouco a descripción de como queres que fale, o perfil de voz, nada, vou dar isto. Non debería tardar moito. Se tedes un portátil menos decente, podedes clonar o repositorio. Se lle dou a reproducir, escoitarás. Chan, chan. Vale. Entón aquí vemos.
vai xerando cada un dos anacos, no? Benvenido ao noso podcast. Hoxe vamos a explorar as features de Python 13, sou Sara, que é o nome que lle dixemos, e comigo está Michael, que é o co-host, porque lle dixemos que é o co-host. Exploring the exciting new features in Python 3.13. I'm Sarah, and with me is Michael, our co-host. Hi, Michael. A voz de Michael xa é un pouco máis cuestionável. Hi, I'm excited to hear about this. Can you explain the new interactive interpreter and improve error messages? Bueno, pois así. Absolutely. In Python 3.13, the interactive interpreter has been completely overhauled. It now uses code from the PyPy project, which brings a lot of new features. For example, you can now do multiline editing with history. Bueno, así vai. Isto é unha demo que vai sacando cacho por cacho para que non te aburres mentras produce todo. Se instalades o proxecto dende GitHub ou PyPy, pois ao final todo isto se xunta, tes un audio que podes escoitar de principio a fin. Eu de vez en cando pois o uso, porque mentre estás escribindo código tal, pois é máis fácil escoitar cousas que ler cousas. E como ves, pois ainda vai pois relativamente rápido para usar un modelo todos, o sea, o modelo tanto de texto como o modelo de texto a voz, se tedes como 16 GB de RAM, pode regular no voso ordenador. Vale, pois ese era o documento podcast. O outro é voz a texto, como adaptar un modelo de voz a texto a diferentes linguaxes ou a túa propia voz. Isto é tamén motivado porque todos os modelos que fan transcripcións, no? Normalmente están moi enfocados a inglés, bueno, español é un linguaxe moi popular no mundo hablado, pero isto está condicionado basicamente por lo que hai en internet. Inglés é moito máis predominante en internet. Entón, case todos estes modelos funcionan moi ben en inglés, non tan ben en cualquera linguaxe, como o galego, por exemplo. A idea é proporcionar unha maneira fácil a xente de adaptar estes modelos a túa propia linguaxe nativa, ou incluso usar mostras da túa propia voz para que funcione mellor pois contigo mesmo. No repo hai unha serie de apps e tal para axudarte a crear este dataset. Ti gravas un par de exemplos e logo podes adaptar o modelo. Este modelo, neste caso, é de OpenAI, de cando OpenAI publicaba cousas, fai 3 anos ou así, que se chama Whisper. E entón, como adaptar ese modelo que sí que é open source, se foi entrenado con datos abertos ou a túa propia cousa. Hai un proxecto de Mozilla que se chama Common Voice, que é un dos datasets abertos, o dataset aberto máis diverso en términos de linguaxe e cantidad de mostras de todos os da maioría de linguaxes. Cada día se está estendendo con novos linguaxes. Vou un segundo a darlle a app e vou a ir á web de Common Voice. Por se queredes contribuir, non sei por qué, creo que houve un proxecto en Santiago, da Universidade de Santiago, que colleu aí un montón dos estudiantes e os puxo a contribuir, porque de galego hai moitas máis muestras que de outros linguaxes que son a xente. Pero bueno, se vides aquí, podes contribuir de diferentes maneiras, podes falar dentro un texto, podes escoitar un audio e verificar que está ben, escribir texto de exemplo, vale, é un proxecto moi guai, colabora un montón de xente, e eso, céntrase en proporcionar datos abertos. Ti, evidentemente, cando subes os teus datos, tens que aceptar que van a estar aí subidos, e de dominio público, entón hai empresas que os van a usar para entrenar, pero tamén ti podes usarlos para entrenar. Animamos a contribuir. Para demostrar un exemplo, pois aquí temos, vou usar primeiro o que por defecto liberou OpenAI, o Whisper, a última versión, que é en teoría multilingüe, o sea que entre os linguaxes nos que foi entrenada está o galego, debería funcionar razonablemente ben.
Si, eu aquí que pasa? A ver, estamos aquí probando o linguaxe de Whisper, pero está bloqueado o Hormico. Ya. Vale. Hola, hola. Vale, estamos aquí probando na Industriosa o modelo de OpenAI, a ver que tal funciona en galego. Bueno, para comezar, detectou que falo en castelán. Pode ser que teña un acento un pouco señorito, pero... Hola, estamos aquí probando unha Industriosa, un modelo de OpenAI. Da igual en que idioma. A ver que tal funciona en galego. Vale. E agora probamos outro que creamos con este repositorio que o entrenamos nun Google Colab, ou seja, podes vos tamén reentrenado. Espero que sexa mellor. Vale. Hola, hola, vale. Isto está ben. Estamos aquí probando na industria, casi. Modelo de OpenAI xa o colle mal. A ver que tal funciona en galego. Bueno. Se probades o adaptades a vosa voz e o voso entorno, depende do ruido que haya de fondo, o micro, tal e cual, pero vedes que polo menos hai melloras sintácticas no sentido de que se adapta o idioma. Aquí hai un exemplo que tiñen por se a demo non iba, outro. Aquí podemos ver que aínda este dicíndolle a Whisper Small, dicíndolle isto que te vou a pasar é galego para xa condicionalo. E aínda así, pois, bloquea un pouco de o luz verde está con tilde ouse, non sei o que, a verdade, o use, o uso. Creo que o outro, o que entrenamos, todo ben, salvo planarias, que serían sesións plenarias, pero bueno, aí está. Por último, este fixeno porque me apetecía, ninguén me dixo nada, pero este é para usar AI, bueno, modelos para contribuir a OpenStreetMap. OpenStreetMap é unha alternativa a Google Maps colaborativa na que calqueira pode ir editar e engadir o que queira no mapa. Entón, é un dos mapas máis completos. Ao final é unha base de datos espacial que ti podes consultar e descargar os datos seguidos. Por tanto, se temos eso, se temos imaxes de satélite e o combinamos, resulta que tes datos infinitos para entrenar modelos, para detectar cousas en imaxes de satélite. Eso é un pouco a idea deste repositorio, que o mesmo que antes, a demo que vou a facer é xa dun modelo que xa fixemos de exemplo, neste caso detecta e segmenta piscinas no mapa, pero no repositorio está o proceso para crear un dataset dende OpenStreetMaps, descargar os datos, convertir dende coordenadas a píxeles, que levoume varias visitas a Wikipedia para descubrir como se fai eso. Logo, outro notebook tamén podes executar en Google Colab para entrenar o modelo con este dataset creado dende OpenStreetMaps, e finalmente a aplicación no que ti podes coller o modelo e rulalo nun punto do mapa ou a través dun área buscando as cousas que entrenaches, neste caso piscinas, e as que atopes e revises que están ben, pois podes contribuílas a OpenStreetMap. A demo é ao redor dun punto, porque procesar áreas consiste en dividir a área en cuadrículas e ir todo deslizándose, leva un pouco máis de tempo. A ver, algún voluntario que sepa onde pode haber piscinas? Se non, busco por aquí. Non sei, nunha cidade ou algo. Corruedo. A ver. Corruedo algunha piscina ten que haber. Copias a latitude e a longitude. Non sei por que o mapa non se trata aquí abaixo. Entón, isto agora vai a coller neste punto, crear
unha bounding box, cajo non hai piscinas. Outro sitio. Pero por aquí, pola costa, a Illa de Ourosa. A Illa de Ourosa. Estos son casas, non? Veña. Se non funciona a seguinte xa paro, Así pasa o día. Bueno, o que iba dicindo, crea unha cuadrícula ao redor, entón divide entre o que se chaman tiles, que non sei como se traduce. Joder, macho. Sanxenxo. Sanjenjo. A ver, bueno, tamén se detecta que a piscina xa está en OpenStreetMap, por xa a descarta para non duplicar. Toma. Isto é unha piscina? Sí. Let's go. Unha piscina. E nada máis. Bueno. Bueno, unha piscina, espero que non se enfaden os de OpenStreetMap por subir só unha. A cousa é que se vas aquí, agora... Hostia, claro. Bueno, agora nuns minutos o mapa se renderizará de novo e haberá aquí unha piscina. Que esta aquí, esta é a piscina que acabamos de engadir. Vale. Claro, pa demo, pois está guai así, clicar en puntos, se tes boa sorte atopas, e se non, non. Pero bueno, outras das cousas que hai no repositorio é un notebook no que ti podes procesar áreas enteiras, non? Neste caso, isto é as piscinas que había mapeadas en Ponteareas, que é o meu pueblo, a semana pasada, ou fai 2 semanas, e o que fixen foi no notebook este, pois por Ponteareas. Entón, colle todo Ponteareas, crea unha cuadrícula, depende do zoom no que entrenaches, eso non o comentei, pero bueno, é un detalle. Tes que buscar aí un zoom no que a piscina se mire, pero que non sexa moito zoom, se non tarda a vida, non? Entón, empeza aí, e atopou aí, que en Ponteareas hai moito diñeiro. 420 piscinas, ou algo así, e todo o proceso ese no Google Colab pues, foi como, non sei, unha hora ou así. Todo ir así deslizando a través de todo Ponteareas, detectar as piscinas e logo revisar, pois non sei, 10 minutos ou así. Revisar e ir dicindo, sí, no, sí, no. Pois esta é a última. Temos outras, e iso GitHub. Hai outras que son así máis, non sei como decir, máis temas técnicos de explorando diferentes alternativas a diferentes frameworks que hai en IA, pero bueno, estas demos son así como máis visuales. E xa estaría. ¿Alguna pregunta? Mi pregunta es, ¿dónde usa la inteligencia artificial? ¿En el navegador? ¿Llamas a Hugging Face o como en esto? Nestas demos Hugging Face hostea unha instancia para que poda rolar esta demo sen ter que instalar nada e ofrece diferentes opcións de infraestructura. Está guai porque se usas unha librería que para crear, que se chama Gradio, de Python, é como unha alternativa a Streamlit igual é máis coñecida. Se usas eso, dache a opción de que te dá gratis unha GPU. Entón, a parte da túa aplicación que queira usar unha GPU, a pos con un decorador, entón, cando chegue a ese punto, Hugging Face ocúpase de darte acceso a unha GPU, ejecuta esa función e tes os resultados de volta. Neste caso, Mozilla está pagando por unha instancia de T4. Temos aí unha especie de convenio con eles. Non estamos pagando, pero Hugging Face está pagando por unha instancia de eso, unha T4 que é equivalente a que ti atopas nun Google Colab. Eu o que recomendo para casi todas estas que requiren facer inferencia con modelos é que no propio repositorio hai un link que te leva a Google Colab e paga Google pola GPU.
Pero se tes un ordenador potente o podes rodar na túa... Sí. Unha preguntiña. O das piscinas falaches co catastro para ver se están interesados en aumentar a financiación ou... Ese é o seguinte paso. O que pasa é que vou a mercar unha casa. Primeiro teño que descubrir como ocultar a miña. Un par de preguntas respecto de podcasting e IA, vale? En primeiro lugar, respecto de convertir texto en podcasting, falabas de que se conseguiron como dúas voces automatizadas, vamos, completamente. Habería posibilidade de incorporar nese proxecto unha voz real? É dicir, que por exemplo, eu, a miña voz, sí, non? E dicir, bueno, pois eu quero facer que a miña voz pois faga de locutora, pero para este proxecto en concreto. Sí, é posible. Foi deliberado non incluir esta cousa porque, bueno, Mozilla xera moitas pasións e moito odio. Bueno, realmente hai unha preocupación pola ética, non? Entón, consideramos que por unha cousa que sexa como solta aquí un audio e clonamos a voz. Hai unha fronteira entre está guai para o teu caso de uso e claro, quen te impide a ti coller o audio de outra persoa e clonala. É dicir, que se utilizamos este proxecto, se eu utilizo este proxecto, imagínate, para un desenvolvemento específico meu, a miña voz quedaría no repositorio para que puidera utilizalo calquera persoa que acceda... Non, o sea, se contribuyes a Common Voice, a túa voz queda sí, ali. ok. Pero Common Voice é un dataset útil para convertir voz a texto. Porque o que necesitas para convertir texto a voz é moitos exemplos da mesma persoa. Da mesma voz. Entón son un pouco incompatibles e, ademais, quixeron cambiar a licencia, pero xa era moi tarde para impedir que alguén poida identificar un mesmo falante no dataset para entrenar este tipo de modelos, pero ao final, pois é de dominio público e cada un pode facer o que quere. Vale. O ti podes facer o que queres. Eu podo explicarte se queres despois bracket de cámara como que repositorio ti podes. Ok, vale. E se pode facer. Esa é a primeira pregunta que tiña. A segunda pregunta que teño é respecto da seguinte modificación, a seguinte aplicación que é de voz a texto. Sí. Vale, hai que entrenalo en galego, etcétera. En español parece que funciona bastante mellor e tal. E fai unha transcripción, vamos a chamarle máis ou menos literal, non? Sí. Hai a posibilidade de que, ademais de facer a transcripción literal, faga un resume do máis interesante do audio? Eso, para min, o que tería máis sentido sería que colleras a transcripción e a pasaras a outro modelo. Ajá. E lle digas, resúmeme isto. Separar un pouco... Non lle pidas máis dunha cousa ao mesmo modelo. Fala unha cousa e fala outra. E hai outro modelo tamén en IA open source que fai esa de feito, para eso funcionalidade. de resumir non necesitarías un modelo específico. Casi todos os modelos estes que se chaman de texto a texto o que se lle dá ben é resumir, responder preguntas. Ou seja, o mesmo que usamos para convertir o documento a podcast, ese mesmo, cambiándolle a instrucción, poderías usalo para pasarlle a transcripción inteira e dicir resume, e vai funcionar. Vale, moi ben, gracias. Hola, un par de preguntiñas. Una es muy sencilla. Entiendo que todo el código de estos repositorios es Python. ¿Es así? Sí. Vale. Sí. O sea, para facer inferencia cos modelos usamos unha librería que se chama Llama CPP, que é un C++, pero ten un wrapper de Python. Pero, bueno, a inferencia realmente depende nesta librería de C++. Vale, y la otra pregunta es si tú utilizas
inteligencia artificial como una herramienta que te ayude a la hora de desarrollar código, o es algo que no te gusta usar? A verdade é que, claro, queda mal, no, pero a mí non me gusta. Para código é que a miña impresión é que usei, non é? Canto máis usaba, dame a impresión de que facía as cousas peor. O que máis me rayaba, a mí, para empezar, para estas cousas que di a xente de que te crea unha aplicación inteira e non sei que, igual son eu, que son un mal, como se chama, os que fan prompts. Fago mal esas cousas. Pero a mí nunca me funcionou. E probei todas, que cada semana estou probando, é parte do traballo e probalas. Para o que creo que me parecía útil? Para autocompletar cousas. Sabes, como un autocompletado en esteroides, en plan, algo que te dá pereza, pois lle das a autocompletar. Pero logo tamén é que quedas parvo, porque estás así, estou así, e de repente, depende da conexión a internet total, estou 2 segundos en plan, esperando para darlle o tabulador. Que nese segundo xa escribía o que autocompleta, sabes? Entón digo, pero que estou facendo? Entón, cando necesito algo puntual de unha linguaxe que non controlo ou tal, collo e vou, pero non uso integrado no editor. Gracias. Unha pregunta, no modelo de texto a texto do que falabas antes, por exemplo, para o de podcasting, cal é o modelo máis razonablemente grande que cabe en unha T4 que pode estar nun collab de Hugging Face? Claro. Caber, case non cabe ningún na precisión estándar, que case todos son en float 16. Entón, este modelo son 7 billóns de parámetros, que digamos que case todos os modelos que se fan unha release, o máis pequeno, a versión máis pequena, soe andar por este rango, 7 billóns de parámetros, 8 billóns de parámetros. Cabe nunha T4 se o usas cuantizado a 8 bits. Isto é polo que usamos Llama CPP, a librería de C++, é unha librería que te permite facer inferencia con modelos nestas precisións. Porque, por efecto, Hugging Face ou outra librería calqueira funciona en float 16, ocupa moitísima RAM. Moitísima. Non cabe nunha T4, o sea, cabe o modelo, pero en canto lle metes un texto, uns poucos de tokens, está moi pouco eficientemente implementado. Porque logo hai outra cousa que o texto que lle pases vaise tokenizar e os modelos estes teñen como unha caché interna para intentar non ter que procesar un token que xa procesaron, vale? Entón teñen unha caché interna con todo o vocabulario no que foi entrenado o modelo, sí? É unha optimización na que pagas RAM por proceso. Eso é o que máis ocupa RAM. En Llama CPP teñen unha optimización que está moi guai, entón ocupa moita menos RAM. Se usas Hugging Face, 8 billóns de parámetros non caben nunha T4. Hai modelos máis pequenos, pero son sí. O sea, é mellor un modelo máis grande cuantizado para que quepa que un modelo máis pequeno sen cuantizar. Sí, interesante. Sí, o sea, 100%. 100%. Eso. Gracias. Hola. Tedes algún modelo voz a texto que distinga entre voces? Voz a texto? Entre distintas persoas falando, e sepa que non son todo rato a mesma. Eso é normal. Como para facer inverso do podcast, por exemplo. Normalmente o que se fai é ter outro modelo separado. Entón, de voz a texto, antes da última conversión final, no que ti ves texto, hai un vector que se chama un embedding, que é unha representación interna do modelo de ese audio. Con ese embedding, ese vector, aquí deu unha charla fai pouco acerca de RAG e de embeddings, ti podes buscar, ti podes facer similaridades entre eles. Entón, se queres facer eso, hai repositorios que o que fan é extraer ese embedding e facer clustering, agrupar os que son máis similares.
porque, aínda que os textos sexan diferentes, ese vector o que representa é a tonalidade do audio, como el o entende. Entón, supónse que o mesmo speaker vas a poder separalo do outro speaker nese espacio. Vale. Nese espacio. Pero nunca, o sea, case todas as cousas anda que ti na aplicación final veses que fai máis dunha cousa, sempre está descomposto. Sabes, sempre son diferentes componentes que alguén está xuntando. Multitasking non lle vai moi ben aos modelos. Vale, gracias. Hola. Antes comentaba nun exemplo que daban a opción incluso de poder reentrenar, ¿no?, o modelo co datos. Dicías tú, claro, se tes 1 millón de euros. Claro, vexo que é un dos problemas que hai con modelos de IA open source, que chaman open source, pero realmente daquela maneira, o sea, Sí. non tes os datos de entrenamento. Claro, tamén entendo que xa sin entrar en que igual se destapa que usache datos que non debías e tal, claro, non sei hasta que punto coñeces ou como está o estado de alternativas máis federadas á hora de Sí. distribución de datos, entrenamento. Hai un dos repositorios, se entendíme a pregunta, outra das que non falei porque igual era un pouco turras, pero bueno, é reentrenamento federado. Está moi guai. A idea é un pouco o que dicías ti, que o que entendín que dicías por federado, que en lugar de xuntar os datos nunha mesma máquina onde está o modelo e a computación e entrenar aí o modelo, isto en colaboración cunha librería que se chama Flower, un dos desenvolvedores de Flower traballou con nós para facer este exemplo, que se centra basicamente en eso, en o que faz é enviar unha copia do modelo a cada un dos dispositivos, esa copia se reentrena en local con eses datos e a actualización, o sea, os pesos actualizados é o que se mandan de volta. Entón, os datos non saen do dispositivo, só volve de volta o que aprendeu nos pesos dese dispositivo. E ti agregas, hai diferentes técnicas, non vai ser mellor que entrenar nunha mesma cos datos agregados, pero dache as opcións a ser un pouco máis creativo de como se entrenan estes modelos. Está moi verde, por exemplo, este repositorio o entrenamento é cunha simulación, o sea, ao final no teu ordenador simulas diferentes clientes e hai exemplos de como facelo con clientes de verdade. É un campo moi interesante e está moi verde, pero bueno, respondéndote tamén o de os modelos cales son realmente open source e tal, hai bastantes iniciativas a nivel europeo e tal, incluso español, de crear modelos deste tamaño, 8 billóns de parámetros, que xa son útiles, con modelos 100% abertos, entrenados en infraestructura, pois non sei, na supercomputadora de Barcelona, con diñeiro público, todo o código de entrenamento é público e os datos son públicos. Non usei no documento podcast porque aínda non fora publicado, pero a verdade é que igual debería facer unha actualización porque hai un modelo que se chama Europe LLM ou algo así, que é un proxecto conxunto de diferentes países de Europa enfocado en funcionar mellor con lenguaxes de Europa e todo con datos públicos e todo é público. Entón, estamos aí, pero ao final, para entrenar os modelos realmente grandes necesitas moito diñeiro, moita computación, moita expertise que pouco a pouco se vai transferindo, pero intentan acumulalo. Pero bueno, sí, hai esta que se chama Federated Fine-Tuning e outra das blueprints, no que podes facer unha simulación no teu ordenador de como sería distribuir o entrenamento a diferentes dispositivos e que os datos non marchen do dispositivo.